O Concello da Pobra rematará o ano cumprindo co compromiso asumido por Servizos Sociais de municipalizar o servizo da axuda no fogar. Tras aprobar a finais de outubro a memoria técnica e as conclusións da proposta, a Corporación Municipal celebrará este venres un pleno extraordinario para dar o visto bo ao expediente de municipalización do servizo. A xestión directa implicará un aforro próximo aos 100.000 euros para as arcas municipais, así como unha maior calidade no servizo e estabilidade para as auxiliares que pasarán a formar parte da plantilla do Concello. Que a xestión directa pola propia administración local implica engade proximidade e calidade ao servicio, posto que se unifican características e prestacións, homoxeneizando o servizo para todas e todos os usuarios, ademais de conseguir a estabilización do persoal que presta directamente o servizo o que leva unha maior calidade de atención a usuarias e usuarios mediante a consolidación das relacións coas auxiliares. Na sesión extraordinaria someterase tamén a aprobación a conta xeral do exercicio 2021.